O principal obxectivo do plan de transporte subvencionado Ribeira Move é incrementar o uso do transporte urbano. Segundo explicou o propio alcalde Manuel Ruiz na súa presentación, a proposta busca axudar a calquera usuario dentro de todo o ámbito municipal. Axudar a calquer persoa que se quera subir a un autobús. É dicir, que non é unha medida pensada na xuventud, non é unha medida pensada nos jubilados exclusivamente, non é unha medida pensada en ningún colectivo, parado ou outros, senón en todos os colectivos, que a xente teña un incentivo para subir ao autobús e deixar o vehículo. O prezo para todos os viaxeiros será de €1. Para poder beneficiarse del, tan só fará falla dispoñer dunha tarxeta Moedeiro, adquirible na propia terminal de autobuses. Co viaxe subvencionado se vai a pasar a todos €1, eso significa que a ruta regular que viña pagando un 35, é dicir, a Guiño, Carreira, Ribeira, Castiñeiras, Palmeira, se lle subvenciona 0,35 o viaxe, e o resto das rutas lle vamos a subvencionar a 0,40. E o mesmo pasaba no transporte escolar. O programa, que botará a andar no mes de xuño, é posible grazas ao convenio que o Concello asinou coas dúas empresas que operan no municipio, Hermanos Ferrín e Agustín Sarasquete. A duración do acordo será dun ano prorrogable. Todo tipo de xente se vai a poder beneficiar e supón, como non, unha mellora nos aspectos, digamos, económicos das familias, porque, de alguna forma, é unha cantidad, como falaba el, que supón máis dun 25% de descuento no billete diario. Teño que agradecer a voluntade do señor alcalde, do ayuntamiento, todo, para que de alguna maneira podamos subsistir, porque temos viaxes donde algunha vez non van máis que 5 ou 6 viaxeiros. Outra vez estamos aguantando, pero aguantando ao máximo, porque en todos os sitios se está reducindo o transporte. E aquí en Ribeira, de momento, estamos aguantando, tratando de aguantar. Ribeira converterase así no primeiro concello de Galicia en implantar este tipo de axudas, e o obxectivo é incrementar cando menos nun 10% o número de usuarios nos autobuses, ademais de liberar de vehículos privados as vías públicas.